Era visto. A morte de Kevin. A ver, o que? A ver. Pero mamá, pero... A ver, algo te dixo o médico, A mí non me enganas. Que non me dixo nada, home, que me ia dicir? Dixo que está sano como un buxo, que me ia dicir? Xa. E por que me mandaste mirar para a parede que tapas as orellas? Porque o médico máis eu estábamos falando de cousas de maiores, entende? Non podías escoitar. Betty, está sanísimo, meu rei, mira para ti, mira. Ala, veña, vai á cociña a facer un bocadillo de nocilla. Veña. Veña a merendar. Vai. Sí. Oh, pero non me fío, Anda, veña, Elvira levou a Kevin ao médico e xa deberon de volver. Pero hoxe a noticia é outra, amigos. Vou cambiar de coche. Ala, a vivir. Sí, atopei unha ganga que non podo deixar escapar. Voulle contar a Elvira agora mesmiño. Elvira, noticias! Eu tamén traio noticias. Nos dimos do médico co neno. E dixo que hai que operalo, hai que quitar as amígdalas. Acabaches? A miña noticia é moito mellor, Sabes que? Imos cambiar de coche. Te din atopou un monchero criminal. Pero, Moncho, a min que me importa o coche que che estou dicindo que hai que operar ao neno. Ai, meu filliño, dixo o médico que non hai máis solución, que lle chegou a hora. Bueno, todo xa é moi bonito, pero agora toca a min. Oiches, aténdeme. 2 palabras. Novo e xaponés. Porque este que temos agora, hai que dicir ancho e claro. É un come cartos. Sempre nos dou problemas. Pero, Moncho, que estamos falando do noso fillo, home. A ver, Elvira, que tan pesimista é. Se pensa no futuro, meu. Pensa no que deixa a Kevin. O novo é deses que chaman inteligentes, por non falar de que nos lo dan case regalado. E que facemos co... O desguace. Cortámoslo en anacos e tírase por aí onde sexa. Vale, xa sei que lle foches collendo cariño co tempo. Eu tamén, muller, pero mira, sabes que? Sabes que vou facer? Afundilo na recollida. Eu mesmo. Ven que se teño que comentar unha cousa. Minucho, estou en perigo. Quéreme matar e cambiarme por un xaponés. Que sí, que en serio, teño o médico da súa parte. Mira, quéreme trocear e tirarme por aí. Pero digo unha cousa. Non me van a conseguir, non me van a coller vivo, Veña, chámote cando este nun lugar seguro. Vale, veña, chao, Minucho. Amigos, veño da de Puscas, Xa todo Lameiro sabe que papá ten cochazo novo. Bueno, todo Lameiro non. Todos menos o inútil do meu fillo, que segue pechado no cuarto. E non sei que carallo lle pasa. Pallaso. Eu non sei como podes estar tan tranquilo, Moncho, de verdade. Non vou estar, Elviriña, por favor. Os xaponeses son os novos alemáns. Fiables, seguros, sólidos. Falo de Kevin, Moncho. O teu fillo vai entrar nun quirófano a ti falándome de coches. Non me volvas falar dos coches, Agora que o dixe, non sei se arrancaría só, porque no seu cuarto non estaba. Como? Que ben non lle dirías nada? Que va, do coche, se non me dá o tempo de decirlle nada. Das amídolas, tampouco. Deso non lle dixen nada, tampouco. Ai, meu neniño, onde andará? Así que, polo que vexo, tamén o contou a vostede, non? Pois sí, Kevin, sí. Teu pai, como a maior parte da clase obreira, non sabe manter a boca pechada e anda por aí todo fachendoso, explicándolle a quen quera oílo que agora quere un xaponés pequeniño, practicable, manexable, que non lle dea disgustos. Será desgraciado, pero... Oh, vai, e da miña nai non escoitou nada. Porque o que me parece increíble é que estén de acordo nexo, Ai, Kevin, se o di ópera, as mulleres son volubles, a donna é móvile, hoxe querente moito, pero mañá... Mañá o desguace. Exactamente, caramba, Kevin, sí señor, o desguace, que bonita idea, vexo que vas madurando. Sí, vou madurando, pero moito non me queda, Pero digo yo unha cousa, que antes de que me collan, levo eu por diante. Veña, pois... Ata sempre, don Anselmo. Adeus, Kevin, adeus. Pecha a porta. Que familia de retardados. Vale, Pusca, sí. Se o veis, dille que me chame. Vale? Sí, home, sí. O tipo de medo que lle medo porque o teñen que operar das amígdalas. Sí, é cajado como a nai. Veña, ala. O imbécil de Kevin segue en paradeiro desaparecido. Que tan cobardicas é.
Home, Kevin, neno, andabas aí, cara. Son eu, que tes que me agochar. Tes que me agochar, aquí non sabes o que quere facer comigo. Sí, xa sei, xa me contou teu pai, home. Como? Como dixo teu pai xa. Pero que lle pasa a ese tipo? Anda yo contando a todo o mundo. Pero, por favor, pero por qué? Aí tes razón, home, aí tes razón, as cousas da casa non se deben andar largando por aí adiante. Pero se sabes como é teu pai, neno, que lle gusta moito botar a lingua a pacer, home. Xa mellor fago eu mismo. Iso era o que tiña que facer, contar yo a Garda Civil. Seguramente que non lle fai graza a carnicería que quere facer. Non cho recomendo, non, eso está moi estudiado. Se yo contas a Garda Civil, normalmente les van a poñer da parte de teu pai. É o sistema que está montado así e non hai que facer. Pero por que teño tan mala sorte? Por que me ten que pasar a mí? Home, será por calquer cousa, entendes? Será polo botellón ou porque comes mal ou porque te coño o frío. Sabes, cando eu era rapaz, se quería librar deso, o mellor era gárgaras con sal. Gárgaras con sal? Gárgaras con sal. Pero pa qué? Eu que carallo sei que pensas que son médico? Eu sei que eu fíxeno cando era rapaz e librei. Aquí teño a gorxa intacta. Ui, gárgaras con sal, dis. Pois vou ao baño, vou practicar. Vale, vou. Moncho, tes aquí o rapazillo. Tiñas razón, ti, está cagadiño de todo. Vale, pois non deixes que marche, oiches? Ti contalle calquera cousa, ben sabes ti como facelo. Vou buscar agora mesmo. E sabes en que vou ir, non? No meu coche novo. Pois eu salveime de milagro, pero tiña 2 curmás da miña idade que... Iso era cando ti eras novo, non? Iso era nos tempos remotos, pero que me parece increíble que hoxe en día permitan esa barbaridade. Tranquilo, home, que agora poñen anestesia, me parece. Pero que máis ten que se poñan anestesia se total van a acabar contigo igual? Carallo, Kevin, igual non dá. Como vai dar igual que che corten o vivo que che corten dormindo? Ai, Home, nene, estamos aquí. ai, non te me chegues, por favor, que... Non sei por que queres fazer todo isto, Vamos a carallada. Están cajiñas, home. Non pasa nada, Mira, ti quedas dormido e xa está, Pasan xa coitela. A ver, mira, teño unha sorpresa. Mira pa aquí. Sabe lo que é isto? Non. Iso son as chaves dun coche. Dun coche novo, Do meu coche novo. Quero ver? Non. Ai, mira, Manuel Pablo. Pero que te eso? Están gilipollados esta juventud ahora. Kevin, que faz? Que faz, Kevin? Que faz? Atravesou un tráiler do leite pola metade. Siniestro total. Si, o coche non vale nin para chatarra. E Kevin máis ou menos. Mala chispa o coma. Estivo 2 semanas no hospital. Operaron-no de todo o que tiña roto. E de paso aproveitaron para sacarlle as amígdalas. O que non sei é se lle deixarían algo de anestesia no riego, porque non para de decir burradas o tipo. Ai... Veña, papá, dime cando ven o xaponés. Que xaponés, Kevinciño? É o único xaponés que coñecín na vida está no desguace. Ai, por favor, non digas esa palabra, pido yo, por favor. Vale, tranquilo, pois come sopa e cala, anda. Desguace! O canto do galo. Ai, mamaíña, pero este galo non para de cantar. Non pare. E canta cando lle peto o tipo. Eu ao principio pensei que era o Barbas de Pimpinela que cambiara o estilo. Pois como non pare, vai nos dar a noite. Non, mañá non, vai estar toda a noite cantando. Non, é imposible, ten que perder a voz. Ata o gran Tuto Pavarotti perdería a voz se cantase toda a noite. Pero se non hai quen durma. De onde sacará tanta enerxía ese bicho? Eu que sei. Este galo virouse a cabeza. Ben, non te preocupes, ben sei eu o que hai que facer con ele. Estaba claro que tiñamos un problema. O galo da casa non paraba de cantar. Pero Elvira remediouno, amigos. Sí, é dun xeito ben contundente. Ala! A
Acabouse de andar cantando a todas as horas. Este galo non volva a dar a lata, oh. É que tan botá, Oh. Porque sei que non o faríades. Pero non mataríades o noso galo. Mira que éramos moi amigos. Eu contáballe todos os meus problemas e... Sí, home, era todo un psicólogo. Para un momento. ¡Mataste de su noso galo! Pero... ¡Estamos comendo! ¿Pero que somos caníbales? ¿Somos bestias ou qué? Pero... ¡Ai! ¡Cai! Había que evitar a toda costa dicirlle a verdade a Kevin, porque senón o tipo non ia comer o galo nin de broma, e iba a estar dándonos a tabarra con que o matamos semanas e semanas e semanas. Non, home, non, pero parece mentira. Como íamos facer nós algo así? Por favor. Claro, o galo, o noso galo, agora está nun sitio moi bonito, con outros galos, xogando e comendo millo, e facendo cocorocó todo o día, pasa maravillosamente. Sí, bueno. Sí. Ademais, isto que estamos comendo é coello. Coello. Isto daqui non é unha... Que vai ser. O que pasa é que agora hormonan tanto os coellos que lle saen as e todo, sí. Sabe todo o mundo. Sí, Claro, amigo. ten sentido iso que dicides, sí. Home. Bueno, xa me estaba preocupando eu, Nada. Sí, xa sei. Moi difícil de convencer non é. Home, é unha das vantaxes que ten ter un fillo con pouca personalidade e imbécil perdido. O caso é que papamos un galo de primeira e acabamos co problema. Ou eso pensábamos nós. Non era o noso. De quen raio será ese galo, home? Sí, matamos un inocente. Estaba bo, pero era inocente. E polo visto non éramos os únicos que tiñamos ese problema. Si, home, si, pois tiña un galo que non me deixaba dormir. Cantaba cando lle petaba, pero toquelle solución. Ímolo papá, a ver se canta no plato. Espera un momento, espera. Entón é teu galo. Nós pensamos que era noso, por eso Elvira lle pasou o coitelo. Bueno, pois este cantaba, Sí, sí. Boas. Que tal, Lino? Ma, pome unha puscas. Menos de noite me fixo pasar un galo de Vanessa. Non me dixo un pegarullo. Pero xa está todo amañado, Asunto solucionado. Pero como que de Vanessa? Entón tampouco era de Puscas. Que va, home, era de Vanessa, pero non vos preocupedes, que xa non volvemos a escoitar a este desgraciado. Anda un galo tolo facendo mal por lameiro adiante. Hai que saber de quen é e acabar con ese bicho canto antes. Aí está ese maldito galo outra vez. Sí, andamos mirando a ver de quen é para matalo dunha vez, porque... É de mamá, home, é o galo de mamá. Sempre está cantando. Esta noite cantou xa de madrugada, canta todas horas. É un capricho de mamá, é un galo da Guinea. Sí, bueno, pues... É porque non o mata vostede. Xa, suxeriño a mamá, pero dixo que antes prefería verme morto a mí. Mamá, as cousas, xa sabes. Sí, ela tan amiga dos animais como inimiga das persoas. Gusta o galo, porque cando entra a xente norta bota sen os ollos. A mí tamén me bota cando chego tarde a casa e lle cheiro alcohol. Non sei, vostede dixo que queira, pero algo hai que facer, Sí, hai que acabar con el. Estou pensando, pero temos que preparar un plan ben pensado, sen fallo ningún. E non cala. Da igual. As horas que lle quedan son horas conta atrás. En fin, señores, preparados? Revisemos o plan. Primeiro eu desconecto o valo electrificado que arrodea a casa. Case morren varios insensatos intentando roubar peras da pereira. E aí é cando entro eu e tiro unhas costilletas cheas de somníferos para dormir os cans asesinos. Correcto. Despois seguimos polo camiño que vostede vai marcar para evitar as minas antipersoa. Exacto. Unha preguntilla, don Anselmo, por que ten minas na casa? Cousas de mamá. Na maniática da seguridade. Tenlle medo aos zamorano cos ovares. E cando este todo despexado, aí encargo meu del. Ese galo non vai volver cantar nunca máis. Atendede, moi importante que mamá non se desperte. Ten un soño moi lixeiro.
Pois ben, se se desperta non hai problema. Matámolo e liscamos a xiña, vale? Xa, o caso é que mamá durme pegada a unha escopeta. É das que dispara primeiro e pregunta despois. Normal. En fin, señores, se hai algunha baixa será considerado un caído en combate, un sacrificio polo ben da comunidade. Hai que acabar con ese galo. Sincronicemos o reloxo. Vale, teño eu. E alá fomos en plan comando polo ben da comunidade. E conseguimos levar a cabo a nosa misión. Agora sí que estábamos convencidos de que o asunto estaba finiquitado. Convencidísimos, Pero... Pero isto non pode ser verdade, home. Vaya, pois tampouco era o de mamá. tanto perigo para nada. Sí, pero esos cans casi me matan. Víronme e botaron semen como feras, carallo. Nin costilletas nin nada. Lino, era un sacrificio necesario. Gonzalo, pero non podemos seguir así. Que facemos? Tranquilos, teño eu a solución definitiva. Van pagar sustos por pecadores, pero imos rematar con este problema para sempre. Chamarémoslle Operación Herodes. E alá fomos liquidar todo canto galo había en Lameiro. Acabamos con todos, non quedou un vivo en toda a parroquia. Isto é último. Eu non entendo nada. Matámonos a todos. Mira, foi unha carnicería, coño, que parecía aquilo Bosnia e Herzegovina, coño. Pois algún tivo que quedar que iso anda, Isto é unha maldición, é un mal de ollo. Moncho, eu xa non podo máis, non o soporto máis. Maldito galo! Vale, viña, chámote despois, viña, chao. Oia, que tal? De que falabades? O que falamos? Ti non escoitaches aos galos cantando toda a noite? Eu? Non escoitei nada. Iso que estive onte de noite... Onte? Estive desperto toda a noite que estive falando con Milucho, que está así que preocupado porque hai en marcha unha matanza de galos. E iso hai que pedilo, Algo hai, sí, algo hai. Pero, nena, como se estiveches desperto, tiveches los que escoitar que estiveron cantando seguido. Veña, dalle. Estou che dicindo que non escoitei, que non escoitei. Aí está. O que? O que? O galo vai ser payaso? No, é Milucho, Milucho, chámote despois, que agora non podo, que tamén están meus pais preocupados pola da matanza de galo. Venga, chámote, veña, chao, Milucho. Ai, te cago. Tal era o teu teléfono. Pois claro que era o meu teléfono, se é o teu sonaría o teu, papá. O sonido, parvo! Ai, o sonido é un politono novo que temos, que é un politono que está de moda en Lamero, que mono todos os rapaces, que estoy de pinga, Bueno, veña, macho, que vou chamar a Milucho, que está... Sí, fixemos unha matanza, unha hecatombe avícola. Para nada, amigos, para nada. Quedamos en galos en Lameiro. E agora que? Agora se queremos ovos, temos que ir por eles á choupana. Ou c***nos. Ai, amigos, mirade para que vale a tecnoloxía. Para nada. A tecnoloxía e Lameiro non casa. Era visto. Crise, recortes e orquestras. Durante moitos anos, os de Lameiro competimos cos choupañentos por ver cal dos dous sitios montaba as mellores festas da zona. Pero claro, todo aquel dispendio económico acabou por provocar unha bancarrota nos dous concellos. Así que, moi ao noso pesar, vímonos obrigados a firmar unha tregua forzada que dura ata hoxe. Mirade, pon aquí que a Unión Europea nos acaba de dar unha chea de cartos para a mellora dos servizos básicos tipo suministro de auga potable, acantarillado e erradicación das enfermidades terceiromundistas. Mira ti no que se meten, Por se se avergonzan de Lameiro, que nos voten da Unión Europea, que xa verá quen mire por nós. Non te líes con esas trapalladas, vai o que interesa. Vale. Ajá. O dúo Raki e Robbie serán as grandes estrelas das festas de Lameiro este ano. Pero non pon nada de que actúa na choupana. Actuará o dúo Sol e Sombra, que son tan cativeiros como os merdeiros de Raki e Robbie. Pois mellor. Mentres os dous povos contratemos as orquestras máis ruins e miserentas do mercado, mellor, non haberá guerra. Se non hai provocación, non hai conflicto. Boas. Hola, Lino. Trae unha noticia bomba. E cando falo de noticia bomba, é desas que cando xa contan estou pache nos fucinos. Pero fala dunha vez, a ver. Aí vai.
Os choupañentos acaban de anunciar que as andimas deste ano serán unhas festas por todo o alto. Como? Que dices, como? 4 orquestras das boas, todas con sesión vermú, rifas, pulpeira, coches de choque e ata unha noria descomunal. Galai que os pariu. Dios. De onde sacaron os cartos se están tan palmados como a nós? Eu que sei, don Anselmo, eu que sei. Son capaces de prostituir ás súas nais e ás súas fillas. Non ves que a xente da choupana son xente sin escrúpulos. Non tiveron que ter nesa ignominia. Non, sei que os cartos ponos un emigrante retornado que vende en México. De México. Que tan fanchendosos son eses millonetis da emigración. Cuidado, señores, isto é grave. Volven os tempos das guerras, das festas, e desta vez vamos a se perder. Que tan falsos son os choupañentos, meu. Vese que se estiveron rearmando en secreto durante a tregua. Igual que fixo Hitler, igualillo. Que desgraza. Outra vez esa guerra das orquestas que nos levou á ruína. Foron os choupañentos os que retomaron as hostilidades. É o peor é que teñen a sartén polo mango, carallo. O diálogo é imposible. Nada, non nos queda outra que apretar o cinto e repeler o ataque como mellor poidamos. Se hai que sacrificarse outra vez, sacrificámonos. Temos que sacar de onde sexa para facer unhas festas lucidas. Sí, señor, ese é o espírito. Pois eu paso de pasar fami miserias por aforrar os cartos para ter unhas orquestas. Descastado! E ti nin és lameirense nin és nada. Pasa pro teu cuarto, Jortoiro! Que hicitas? Eu previnto. Que nos faltaba, o clásico quinta columnista intentando baixarnos a moral. Caso. Pero por sorte, a diferencia do egoísta de Kevin, o resto de Lameiro era consciente da magnitude da crise e aceptou un plan de recortes sen paliativos, empezando por Puscas e Mailo Soubar. Que tes, Moncho? Carta de Facenda. E por que lle falta o selo? Quítolle os selos a todas as cartas para revendelos máis baratos. Non sabedes como se está poniendo o mercado de selos usados. Oh. Moi boa idea, iso é unha boa idea para aforrar cartos. Aquí tedes as tapas. Mame! Estamos callos, Puscas, isto está baleiro. Home, é que tal e como está a cosa dos recortes, a economía non dá para poñer tapas de balde, amigo. Os cacharros valeiros non traen nada, payaso. Error, Unha cousa é a carestía dos recortes e outra cousa é que perdamos as formas todas. Entendido? Nesta casa sempre se puxo unha tapa. Non habrá cartos pa callos, pero unha tapa sempre vai haber. Tienes razón, Puscas, ese é o espírito. Ademais, a min se me chega cos manices. Pois colla, que chequeo o chan, que non estamos para tirar a comida. Tienes razón. Home. Que pasou? Que pasa? Pasou algo? Ramorilla, perdón que te diga así a cara, pero é que non te abras. Xa sei, tireinas antes da crise porque quería comprar unhas novas no Firón. Pero mira a crise decidi non compralas para forrar cartos para as orquestas. Ramona, que gran lección nos acaba de dar a todos. Eres un exemplo para todos nós, Ramona. Sí, señor, Ramoniña, sí, señor. Ai, acábame de caer aí outro maní, Ramona. Esa chocollo eu. E a diferenza de outros sitios onde a crise só a padecen os pobres, en Lameiro os recortes eran para todos por igual. Pero, mamá, que porcallada é isto? Isto non sabe a café. É a chicoria, un respeto como nos tempos da posguerra. Por algún sitio temos que recortar se quere seguir comendo percebes. Pois, se non te importa, prefiro non beber isto. Bébeo, que non estamos para despilfarros. Pero, mamá... Ah, está rebelde, cabronada. Este non é o meu bastón. Onde está o meu bastón? O teu bendiño Alvarito que os colecciona. 20 euros deume por el. Oh, está ben, fillo, está ben. Todo o que faga falta por salvar a honra de Lameiro. Non me dixades por qué, pero cando hai recortes, os ricos non se defan das leiras nin dos coches de gama alta. Eles aforran en café e a bastón. A cousa cativa. Monchiño, por favor, pona, ainda que nada máis eu ao principio para ver quen ven, oh. Nada que hai que aforrar en electricidade. Que faz?
Vou imaginando que vexo o lugar. Hoxe dis que estaba bisbal. Ai, sí. Na tierra que nací. Ai, posicioner. Claro, é o que ten lugar, que é moi fácil de imaginar. É unha fórmula de éxito que funciona a piñón fixo. Mira, vou resucitar a Fari, mira. Ata levamos a empeñar o ordenador de Kevin e o cambiamos por unha caixa de zapatos. O tipo xa está empezando a sospeitar algo. Normal. Merda, isto non vai, debo de quedar sin batería. E despois dun mes de recortes salvaxes, xuntámonos todos os de Lameiro para ver canto aforramos para traer unha orquestra das boas. E sabedes que? Non xuntamos nin para traer o tráiler da Panorama a dar unha volta pola redonda do Polígamo. Nada, amigos, hai que seguir apretando o cinturón. Que remedio? Hai que sacar os cartos de onde sexa para contratar unha orquestra como Dios manda, das grandes, das boas. Non podemos consentir que a Sándima da Choupana mexen polo noso San Medio, pero isto que é? Pero ti sabes lo que cobra a Panorama ou a París de Noia. Nós, por moitos sacrificios que fagamos, non podemos pagar eses cachés, Moncho. É increíble que nos tempos que corren teñamos que padecer unha traxedia de semellante magnitude. Oxe que hai, Monchiño. Se vivísemos nun país civilizado, seguro que habería unha partida destinada a evitar estes equinocios, pero, como estamos no cu do mundo e deixados da man de Dios, pois... No cu do mundo non sei, pero na periferia de Europa sí. Claro. Se cadra algo lonxe demais para que se tomen a molestia de vir reclamar. Que tramas, Moncho? Xo verás, periguita. Pois fixémolo, boa. Só se me ocorre unha cousa. A ver que vos parece. Secuestramos o cantante de París de Noia, poñemos unha pistola na cabeza e que cante. Por que conformarnos co cantante da París de Noia? Home, Moncho, secuestrar a toda unha orquestra é unha operación máis complexa. É que non hai que ratar a ninguén. A ver, vos fantasiado un momento, dadelle a cabeza e pensade que orquestra vos gustaría traer para festas. Carai, eu son da Panorama a saco, Eu son máis de París, pero ollo que o combo dominicano está pegando forte. Sei que este ano foi a sensación. Déxate de historia. Son deste ano satélites unha orquestra clásica, elegante, con señorío. Correcto, moi ben. Bueno, pois agora, se eu vos dixese que en vez de unha orquestra poderíamos traer todas esas orquestras xuntas, que me diríades? Diríanche que estás todo de vez, Moncho. De onde imos sacar tantos cartos? De ningún lado, home, non hai que sacalo, porque xa os temos. Como? Home, onde? Pero a ver, vos non vos acordades, ao principio desta peripecia toda, a noticia que li no xornal dos Xallas, os cartos esos que nos entraron da Unión Europea para alcantarillado, auga potable e toda a merda esa. Para, Moncho, vamos a ver. Estarnos a dicir que gastemos os cartos que nos manda a Comunidade Europea en contratar orquestras. Correcto, valloso. Cuidado. É brillante. Sí, señor, Moncho, é brillante. Isto é fabuloso e seguro que o alcalde está encantado. Moito mellor gastar os cartos en orquestras que non alcantarillas. Claro que sí. Aparte, o alcalde ben sabe que logo veñen as municipais, e que os de Lameiro preferimos ir cagar de campo que cambiar todo eso por ter unhas festas fastuosas. E así foi, amigos. 4 orquestras, pulpeiras, fogueteiro de primeira, a tómbola do perrito piloto e ata un posto deses de churros de chocolate recheos de crema. A Choupana quedaron tan impresionados que recuaron co rabo entre as pernas e volveron chamar ao dúo Raki e Robbie. Por Dios. Sei que preferiron gastar os cartos do mexicano en remodelar o centro de saúde. Alá eles e as súas conciencias.